Partido Popular. Non a cague, señor Feijó. Non a cague porque o que vostede está facendo, o que vostede está transmitindo con este titular, señor Feijó, Feijó esgrime que Baltar no delinquió porque la denunciante no logró un empleo por sexo. Señor Feijó, esto es gravísimo. ¿Sabe o que vostede lle está dicindo as mulleres deste país? ¿Sabe o que vostede lle está dicindo as nenas deste país? Que o que fixo o señor Baltar é normal, que non pasa nada, que é normal que as mulleres sexamos obxecto de mercancía, que é normal unha sociedade na que unha muller ten que ofrecer a súa sexualidade para que alguén lle oferte un posto de traballo. Eso é o que vostede lle está dicindo á sociedade, señor Feijó. O que vostede lle está dicindo á sociedade, a miña filla, eu sei que a vostede isto seguro que lle dá igual, porque non ten filla, señor Feijó, pero a miña filla lle está dicindo que esta sociedade é normal, señor Feijó. Mire, Feijó, ¿sabe o que acaba de pasar nos xulgados de Madrid de violencia de xénero este fin de semana cando miles de mulleres saímos a manifestarnos? Que apareceron todos con pintadas chamándonos feminazis. ¿Sabe o que está pasando na realidade, señor Feijó? Que en Galicia, dende o ano 2008, levan asasinadas 35 mulleres, señor Feijó. ¿Se imagina vostede, señor Feijó, que pasaría se foran 35 homes os que foran asasinados das mans de mulleres, señor Feijó, que separaría este país, que habería unha folga permanente, pero que resulta, con esa mensaxe de que non pasou nada, porque non chegou a acadar o posto de traballo, o que vostede nos está dicindo que dá igual, que é normal que as mulleres señamos asasinadas, agraviadas, violadas, porque vostede nos di que non obtivo o posto de traballo. Señor Feijó, este grupo parlamentar levou esta denuncia á Unión Europea. Lamentamos a vergoña que imos ter que pasar. Dígolle que para que responda aquí se coñece a Directiva 78/2000. No artigo 10 fala claro e sabe que se altera a carga da prova. Sabe que o que vostede fixo como máximo responsable deste país é incorrecto, porque a quen ten que protexer vostede é a víctima, a esa muller que a desesperada chega a ofrecer o máximo do seu corpo que a sexualidade para obter sí, a sexualidade para obter un posto de traballo. Non o quero para a miña filla. Non traballamos neste Parlamento para esa desastrosa sociedade. Iba a decir unha palabra máis grosa. Por tanto, señor Feijó, se coñece a realidade, por favor, non a cague. Cese inmediatamente ao señor Baltar e se non pode facelo da deputación, deixe de facer o ridículo e, cando menos, voteo do Partido Popular. Do contrario, a mensaxe é clara. Mulleres do mundo, sodes mercancía e podemos facer con vos o que nos dea a gana. Nada máis e moitas grazas. Siga así, señor Feijó.